Señoras e señores, no vídeo de hoxe axudareivos a comprender o valor de ser membro. Vou iniciar sesión na páxina web traveladvente.com. Este é o sitio web que mostra produtos e servizos dentro do ecosistema Muine. Como podes ver, cando visitamos este sitio web, non só podemos reservar habitacións de hotel, senón tamén viaxes con experiencias de vida, vilas, billetes de avión, cruceiros e coches. Ademais, tamén podemos ir a un centro comercial cun estilo de vida realmente xenial. Iso significa que hai moitos produtos e servizos de alta calidade que satisfán todas as nosas necesidades, como produtos de marca, produtos para mulleres, homes e nenos, maletas de viaxe, electrónica e ofertas especiais de luxo. Primeiro, buscarei hotéis na zona de Hanoi, en Vietnam, con habitacións para 2 adultos. Entón, despois de premer en buscar, verás que se atoparon 1243 hotéis e os estou ordenando segundo a opción máis económica. Iso significa que os hotéis ou pensións que ofrecen o maior aforro estarán no cumio desta lista. Como podes ver, este hotel custa $10 por noite e gañei $10 en puntos de recompensa. Deste xeito, non teño que pagar en efectivo. Como podes ver na miña carteira de puntos de recompensa agora mesmo, teño 1210 puntos de recompensa. En canto ás carteiras de crédito de viaxe, que son puntos de recompensa de viaxe, aínda non teño ningunha porque non experimentei ningún servizo deste tipo ultimamente. Como estou na casa traballando en liña e coidando do meu pai, non teño oportunidade de viaxar. Por iso podes ver que a miña carteira de puntos de recompensa aínda está intacta. Entón, esta conta leva activa 4 meses e, cando activei co paquete Turbo, recibín 490 puntos de recompensa. Iso significa que me apuntei ao paquete Turbo por $589. Entón, xusto despois diso, a miña carteira de recompensas tiña 490 puntos de recompensa máis 3 meses de cotas mensuais de subscrición de $120. Cando me unín ao plan Turbo, dupliquei os meus puntos de recompensa. Entón, se pago unha cota de $120, recibirei 240 puntos de recompensa. Multiplicar iso por 240 durante 3 meses dame 720 puntos de recompensa, máis os meus 490 puntos de recompensa iniciais. Iso significa que no primeiro mes. Polo tanto, o meu total de puntos de recompensa é de 1210, o que equivale a $1210. Entón, supoñamos que reservo esta habitación, pagarei con 10 puntos de recompensa da miña carteira de puntos de recompensa e non terei que pagar en efectivo. Isto significa que aforrei o cento. Se reservo a habitación de abaixo, que custa $13 a noite, recibirei $11 en puntos de recompensa. Entón, pagarei $2 adicionais en efectivo. Isto significa que aforro 85. Do mesmo xeito, aínda hai moitas habitacións e hotéis máis abaixo na rúa, e a taxa de aforro diminúe gradualmente. Verás, é o 82, o 82. Alí, 82, 79, 77, 65 e 64, 62. Como podes ver, o hotel da última páxina ofrece un desconto do 62. Entón, se unha habitación de hotel custa $21 por noite, recibo $13 en puntos de recompensa. Entón, o pago en efectivo que fixen foi de $8. Iso significa que aforrei os 62. Entón, cando faga un pago, deduciránse os puntos de recompensa desta carteira. E se teño puntos de crédito de viaxe, podo obter un pago adicional usando eses puntos. Cando facemos compras activamente ou participamos en concursos da empresa, seremos recompensados con estes puntos de crédito de viaxe. E lembra, 100 puntos de crédito de viaxe equivalen a $1. En esta carteira de recompensas, un punto de recompensa equivale a $1. Queridos amigos, para gañar puntos de recompensa de viaxes, podedes facelo ao mercar neste sitio web e usar varios servizos. Digamos que se reservo este voo, recibirei 436 puntos de recompensa de viaxe, o que equivale a máis de $4. E ademais diso,
tamén me pagan con puntos de recompensa. Ou podo ir a esta sección para ir ao elegante centro comercial. Como podes ver, nun centro comercial elegante, hai moitos produtos e servizos de boa reputación e alta calidade de marcas de renome mundial para que poidamos mercar. Por exemplo, supoñamos que vou á categoría de homes e selecciono perfume en spray, e verás que se atoparon 144 produtos. Digamos que este produto custa $62 e que gaño $36 en puntos de recompensa. Entón só teño que pagar $26 en efectivo. Pero como podes ver aquí, recibín 130 puntos de recompensa de viaxe. Significa iso que equivale a máis dun dólar. $1,3. E outro punto importante a ter en conta é que despois de 12 meses coa empresa, concretamente no mes 13, cando compres certas excursións, pagarás o 100 cos teus puntos de recompensa. Son uns poucos, rapaces. Digamos que vou á sección Experiencias Vitais. Trátase de viaxes exclusivas que a empresa deseñou para nós para que os membros da empresa poidan reunirse nun momento dado para socializar, aprender e experimentar as viaxes. Digamos que escolleu a sección Experiencias Clásicas. Proveino e escollín Asia, logo fixen clic en buscar e podes ver a continuación que me mostrou moitas excursións exclusivas como está en Taiwán, Corea do Sur, Vietnam e en Vietnam, Phuoc, por exemplo. Esta excursión a Phuoc custa $649 por 5 días. Dúas noites de estadía en Phuoc e moitas vantaxes. Se fas clic para ver os detalles, hai moitas vantaxes. Esta excursión organizarase do 30 de novembro ao 4 de decembro de 2022. Se es membro e levas 12 meses participando, pagaches a cota todos os meses e a túa carteira de puntos de recompensa chega aos $649, pagarase o importe total mediante puntos de recompensa. Os membros que leven 12 meses sen ser membros recibirán unha compensación de 250 puntos na súa carteira de recompensas. Para identificar que viaxes permiten o pago do 100 coa túa carteira de recompensas, busca a icona do cadeado na esquina superior dereita de cada viaxe. Entón, unha vez que nos matriculemos e paguemos as taxas completas dos 12 meses, este curso estará desbloqueado. Se vemos unha visita guiada que non ten este símbolo de cadeado, é dicir, que non ten este símbolo morado, significa que só podemos pagar segundo a normativa vixente. Iso significa que nos pagan un certo número de puntos de recompensa, pero non o 100. Se non ten esta icona de cadeado, teño en conta. Como podes ver, trátase de vantaxes moi especiais que debes ter en conta. Se vostede e a súa familia decidiron que ambos gozan viaxando e experimentando un estilo de vida nómade, é dicir, podendo viaxar e traballar ao mesmo tempo, entón deberían escoller o paquete turbo. Co paquete turbo, só pagamos unha tarifa adicional única de $250 en comparación co paquete L, pero recibimos beneficios todos os meses e, cando se suman, son moitos. Farei un cálculo como este para que sexa máis doado de entender. Por exemplo, cantos puntos de recompensa terei ao cabo de 13 meses? Despois collerei a miña calculadora e mostrarei os resultados. Entón collín 11 meses e multipliqueino por 240 puntos de bonificación por mes, polo que teño 2.640 puntos de bonificación. Engadino de volta aos 490 puntos de recompensa iniciais. É a primeira vez que se activa. Entón, en total, teño 3.130 puntos de recompensa, o que equivale a $3.130. E máis tarde, se viaxo máis a miúdo, pois, terei moitos puntos de recompensa para canxear. E como podes ver, inicialmente só precisamos unirnos por unha taxa de $589. Pero despois dun ano, os nosos puntos de recompensa totalizaron máis de 3.000 puntos, o que equivale a máis de $3.000. Despois, nos meses seguintes do segundo e terceiro ano, continuamos a pagar a cota de socio e recibimos aínda máis puntos de recompensa.
Tamén paga a pena sinalar que o paquete Turbo ofrece máis vantaxes en comparación co paquete Elite. Déixame darche un exemplo. Cando inicio sesión na miña conta de Elite e busco hotéis en Hanoi, Vietnam, os resultados amosan que a taxa de aforro é menor. Entón, tamén filtrei en función da taxa de aforro máis alta. Como podes ver, este primeiro hotel só aforrou un 52. Entón, 51. 51. Pero se inicio sesión na conta Turbo como acabas de ver, podo aforrar ata un 100 ou quizáis un 10%, e despois diminúe gradualmente. Aquí, o aforro máis alto é só do 52. Por exemplo, se este hotel custa $78 por noite, podes obter $40 en puntos de recompensa. Polo tanto, o pago requirido é de $38 en efectivo. Iso débese a que só podes aforrar o 52. A partir disto, podes ver que co paquete Turbo podemos atopar hotéis ou pensións máis baratos, o que significa que aforramos máis e podemos pagar con puntos de recompensa máis altos. En canto á cota mensual, se realmente participamos como embaixadores e recomendamos novos membros, entón non temos que preocuparnos por iso. Porque se só recomendamos 3 ou máis persoas e operan como nós, entón, por suposto, non temos que preocuparnos pola cota mensual e tamén recibimos moitos outros beneficios. Sen esquecer que eses dereitos adoitan ser moi controvertidos. Por exemplo, este agosto, a promoción que adoita estar de moda é que se recomendamos a 5 persoas para que se unan ao paquete Turbo, recibiremos unha bonificación de $500. Ese é o extra de sempre, rapaces. Normalmente, cando estás impulsivo, recibes unha bonificación, por non falar doutros beneficios. E se recomendamos a 5 persoas para que se unan ao paquete Elite, recibiremos unha bonificación adicional de $250. E a partir da sexta persoa, o paquete Turbo engade $100, mentres que o paquete Elite engade $50. Vedes, as oportunidades para gañar cartos dentro deste ecosistema son o suficientemente grandes e atractivas, non si? En canto ás outras vantaxes, agora temos moitos vídeos para que aprendas máis sobre elas. Se é necesario, póñase en contacto connosco e poderemos darlle máis explicacións. Señoras e señores, neste vídeo proporcioneilles información útil para axudarvos a comprender o valor de ser membro de Muline. E tamén espero que recibades esta información positivamente e que tomedes as mellores decisións para vós mesmos. Rematarei este vídeo aquí. Finalmente, deséxovos a todos boa saúde e éxitos. Ola e adeus.